unha cousa que fan os magos que non tardan tanto. Ves? Así, tan así con un pano, non ten nada, o pano aquí nada máis, non é diste, pois nada, pois van a facer desaparecer. Pois mira, van a facer desaparecer e meten aquí, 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 e depois ti despois así soplas, bum, e non hai nada, non hai plano, non hai pano, así que... Bueno. Cando ensaiei, salía mellor, salía mellor. Pero, bueno, con isto quero dicir que a literatura e a maxia para min, pois teñen moito que ver, porque o que falaba antes de a capacidade da bralla, a imaginación, todas esas cousas podemos atopar en un libro, na literatura. Cando estás con un libro, vas nun refuxio. Ao mellor estás lo pasando mal, por exemplo, os que non temos unha infancia especialmente estupenda, pois un libro era o auténtico refuxio onde te metes, estás a salvo, estás aillada, estás nun mundo paralelo, e iso é auténtica maxia, que un libro consiga abrigarte, protexerte e ser un salvavidas, que moitas veces o é. Non hai moitas cousas no mundo que teñan esa cualidade de salvarte, de salvarche a vida, efectivamente. E a literatura, pois, é unha delas, non? Espero que a xente que lea Detective Ferrucci, a miña novela, pois vexa un pouquiño de algunha destas cualidades, de algunha maxia que sorprenda, que se ría sobre todo, que para eso é, ainda que sea unha trama de crimen, pois tamén ten moito de risa. Agradezcolle un montón a este maravilloso xurado que tuve, que se ríen, que se divertiran tanto,